no Bloque Nacionalista Galego é onde está o alcalde que presume de falar con todo o mundo todo o tempo. Vemos como cando as traballadoras e os traballadores dunha empresa que presta un servizo municipal, como o servizo de autobús urbano, volven mobilizarse diante da situación de enroque por parte da dirección de Vitrasa e diante da complicidade do seu goberno, Abel Caballero opta por esconderse. Este é o momento de falar, ¿no? De falar directamente, e o que nos sorprende é esa posición sistemática do goberno municipal de poñerse do lado das grandes empresas. O goberno de Abel Caballero ten que deixar de pastelear coas grandes empresas concesionarias como é Vitrasa e, dende logo, exercer unha posición firme diante dos reiterados e graves incumprimentos desta concesionaria e para que se atendan as xustas reivindicacións do seu persoal, ¿no? É incomprensible a actitude do alcalde, mas que desde logo se suma pues, este idilio sen fin que ten o seu goberno municipal con empresas como Vitrasa, como Aqualia e como tamén Povisa, como quedou patente no último pleno da corporación, donde a abstención do Partido Socialista impediu, ¿no?, aprobar unha moción rexeitando máis privatización sanitaria.